Hola, ahí está. A ver, más adelante. Dale un aplauso muy fuerte a Vicente. Gracias a todos. Gracias a todos. Y ahora votamos un cantar, ¿no? Pues... Parabéns por ese santo que te saís a mañá. El segundo, muy buenas noches, compañero. Vuelta de grazas, Lucía. Ainda nos quedan tres. Ainda queda un ratiño para que yo esté de santo. Pero grazas y muy buenas noches. Ya vedes cómo está toda esta festa en Vila Xoán. Y ahora están descargando a sardiña. Buenas noches. Hola, buenas noches. ¿Qué está desfaciendo? Estamos descargando a sardiña porque vamos a celebrar un nacemento. Ajá. Espera, voy a preguntar aquí a este hombre. Hola, muy buenas. Chámate Xoán, ¿no? Bueno, sí, Xoán de Vila Xoán. Pues, oye, nada, felicidades, encantado. Bueno. Esta sardiña que estamos levando ahí... Acabas de pescar, es la primera sardiña do ano, y a sardiña que enterramos no entroido do ano que ven, ¿no? Bueno... Esa vez, como va, ¿no? A xente está ilusionada porque, bueno, esto abre un poco a temporada estival. Esto es, vámonos a contar porque va muy rápido, esperad aquí un segundinho, vamos a parar aquí un segundo. Quiero que veáis esta sardiña, es o nacemento de la sardiña, que no se fai en ningún sitio en Galicia, ¿no? Hombre, en algún sitio tiene que nacer, ¿no? A ver, no, por suerte, por desgracia, de tiempo inmemorial, Vila Xoán, pues tuvo a suerte en la Ría de Arousa, de vir aquí, pues había unos olvares muy grandes, ¿no? Estamos de toda la vida. Cierto que eso veo a menos, pero bueno, hay naciente, inda ahí esa vida, ¿no? Inda ser. Se ten eso como un arraigo grande na no tema da sardiña. E esta sardiña, espérate, esta sardiña que se vai enterrar ou queimar no entroido, non sei. Claro, no entroido, pues sempre morre. O problema é que, démonos conta, que non nacía nunca. Entonces, ya, bueno, pues temos que recuperarla, ver aí. E, bueno, consideramos que o San Xoán era época moi boa para traerla un poquinho a terra, non? E empezar a andar con ela. Por certo, quen fixo este traballiño desta sardiña? Cada ano, esta xa a terceira edición que se fai, un artista local, un veciño, Guillermo Pedrosa, pues recrea, fai unha intervención e cada artista dai seu toque, non? É un pouco tamén unha obra efímera, saben perfectamente que non vai perdurar no tempo, vai se queimar, pero sí que participan moi agradecidos, non? Na historia, claro, dálle outro xeito, outra cousa. Oye, que maravilla, estamos vivindo o segundo ano que se fai isto en Vila Xoán de Arousa, o nacemento da sardiña. Ten nome, a sardiña? A sardiña non ten nome, pero lle podemos poñer. Mariña. Como? Espérate, como se chama sardiña? Mariña. Mariña, como a xerea. Exactamente. Ah, amigo. Oye, ¿para dónde ir? En un parroche. ¿Para dónde ir llevar a sardiña? Ahora. Ahora vamos para la Popalco. Muy bien. Pues te deixamos que continúe a sardiña amarilla. Dale. Porque ahora vamos a cantar a sardiñada. Ahora van a cantar. Y que aquí vamos a cantar y bailar moito. ¿Sabéis cómo está toda esta festa de aquí? Veñan los gaiteiros. ¿Todo bien, gaiteiro? ¿Todo bien? No me puede decir nada, claro, normal, está soplando. Señora, véñase por aquí. ¿De dónde veo usted? De Vila García. De aquí do lado, no de Vila Xoán. No, de Vila, pero como si fuera de Vila Xoán. Quiero moito a Vila Xoán. ¿Qué lle parece esta festa? Me parece maravillosa. É a primeira vez que a fan, o sea, o ir por aquí, e estou encantada da vida. Pues moitas grazas, sigo coa festa. Nada. As viñas. Bueno, ben vedes, ois, teñome que ir, voume xirar, Alex, mira para aquí, a xente en Vila Xoán, Braixa, pra a cacharela, aquí chamolle cachada, pero nos imos contar todo isto que vai acontecer aquí. Ai, entón entendo, claro, que en Vila Xoán nace a sardiña, agora no San Xoán, e cando enterran, que no entroido, e supoño que será algo así, bueno, despois contaralo Juan Fuentes, volveremos aí ata Vila onde antes sabíamos como Juan Fuentes dende Vila Xoán estaba aí desembarcando esa sardiña mariña e agora imos ver como vai xa esa asociación de veciños que ten unha festa montada que vai a troula que teñen preparada. Así que Juan, sabes o que ti por aí? Ven, non? Ven. Mira, Lucía, ben sabes que eu donde teña comida xa estou listo e preparado, pero estas sardiñas aí non están sin casar, están nesto, vou non deixar eu aquí. Luís, boas noites. Boas noites. A ver, explícame. Evidentemente, xa o estamos vendo, estades facendo sardiñas. Cantos kilos de sardiñas facedes? 200 kilos de sardiñas. Sardiñas. 200 kilos. 200 kilos de sardiñas. Sardiña do xeito, a mellor sardiña da ría. A mí dixerome que a sardiña de Vila Xoán estaba ben rica, pero por qué? Hombre, eso non te se ven. É sardiña do xeito, sardiña fresca, é a mellor imposible. Non son as sardiñas desta zona que se chaman revenidas, non?
Sí, claro. Estas son las sardiñas de revenidas. Porque aquí le llaman a sardiñas, llamanle revenidas. Estos van o seu. ¿Quedamos moito trabajo? Ainda queda. Ainda queda, ¿no? Ainda queda, meu fillo. Mira, a panquera de furgoneta está cargada de sardiñas. A furgoneta no nos podemos achegar porque aquí nos queimamos. Sé que están facendo lume. Moitas grazas, Luis. Vamos dar a volta a este mostrador. Xa ben vedes como está a cola das sardiñas. Vou me vir por aquí, Teo. Vente por aquí, que Teo é un home da Asociación de Veciños. Que tal vai a festa? Pois eu vexo bastante ben. Agora mesmo está moita xente no palco aí porque están entregando premios, están actuando, están coas súas cousas. Contame, Teo, se van, a canto van as sardiñas aquí? Para a xente que se poida animar na casa. A como van? Sí. O precio? Sí. 4 sardiñas, 2 euros máis pan. Pois é, che ben barato, non? Eu penso que sí, O xeito tradicional, me dixeron. Exactamente, sí. E eu quero falar con esta señora que está aquí porque... A pescantina máis antiga que temos en Leixoa. Ah, eu quero como conte ela. Vicenta Durán. Vicenta, chámanlle Vicenta. Sí. Vicenta Durán. Oxe, lle rendiron un homenaxe, non? Sí, sí. Por qué? Porque levo moitos anos en isto. Levo 68 anos. Traballando. Eu os que me queden. Pero ainda está traballando. No, vendendo peixe. Sí, señor. Tiña 81. Voulle dar un bico e que siga traballando moito. Que sea cá. Vicenta, despois nos vamos dar un baile. Sí, sí, a que sea 10. Oi, unha peixeira con tantos anos de experiencia, a sardiña daqui rica, non? Sí, é mellor que hai. É mellor? A mellor é a sardiña, non? Eso xa sabido. Home, claro, hai que tirar para a terra, non? Hombre. Noraboa, Vicenta. Como a nosa ninguna. Noraboa, despois botamos un baile, eh? Sí, sí, sí. Porque na seguinte conexión vamos ir bailar, por certo, canto lle queda para aprender a cacharela? Bueno, dentro de cando termine os da carallada. Os da carallada, que son o grupo que están tocando. Despois imos prender a cacharela. Pero vamos preguntar a esta xente, andade esperando polas sardiñas. Hombre. Xa pagaste de xo ticket? Pagaste. Aí traen o ticket. De onde vindes vos? Nos, de Vilanova da Luz. De Vilanova, que me dixeron que o San Xoán daqui é espectacular. Estou no vendo, pero aí... O pasado tamén estuvemos aquí, efectivamente, é espectacular. Venes pa aquí, non se me escape, que se me pasa la luz. Leva moito tempo esperando na cola? Cuarto de hora, máis ou menos. Bueno, está ben. Dos primeiros. Chegaron. Chegaron. Sí. Despois aquí me dixeron que se baila, non? Sí, sí. Perfecto. Porque eu estou de santo e eu sí teño que celebrarlo. Ah, vale. Felicidades, Xoán. Vale, teño que celebrarlo, Ah, vale. Pois despois a convidar. Vale. Tócame pagar, claro, é San Xoán. Vámonos colar por aquí que están comendo sardiñas. Moi boas noites. Hola, buenas noches. Que tal están as sardiñas? Sardiñas riquísimas están. E o viño? O viño, sabes o color que ten, é de Barrantes. É de Barrantes, porque me dixeron que hai que facelo o xeito tradicional. Hombre, normal, senón... Pois o que non sea de Barrantes, todo é unha chapurra, non? Unha mezcla, isto non. Isto é bo color, eh? Bo color, bo. Como veo. Eu non lle podo dar que estou de servicio. Bueno. Vale, mira, rapaces. Eu sempre teño que comer, xa falei con esta xente daqui. Vou despedir probando a primeira sardiña, para min, deste San Xoán, deste ano. Vai ben, xa polo San Xoán, probando as sardiñas. Que aproveite, compañeiro, disfruta desa festa, claro que sí, que se ve que está ben preparada. Bueno, festa que hai aí, cando a festa seguro, Juan. Moi boas, Lucía, aquí vou decir Vila García en Baixillo, vale? Que os de Vila Xoán son de Vila Xoán de Arousa. Fixádevos, xa prendimo la cacharela e mete moito calor. Aquí chaman cachada, acabámosla de prender hai un minutinho. E aquí temos xente cantando. Vámonos pasar por aquí, espérate. Vamos a preguntar, que tal a festa? Moi ben. Oye, que tal o San Xoán? Ben, ela dixo que ben. De onde vindes vos? De Coruña. Dende a Coruña para aquí? Sí. Pois mira, estamos tamén no programa na Coruña. Millor o San Xoán de Coruña ou este máis en familia? A mí gustame máis este en familia. En Coruña hai demasiada xente. Pero bueno, tamén é unha boa festa. Sí, señor, pois que gocedes con esta festa. Xa vedes aquí maiores, pequeniños e xente cantando e bailando. Que creo que isto ten unha explicación. Juan. Dime. Outro Juan, é que estamos entre Juanes aquí. Home, hoxe é o noso día, non, casi. Parabéns, casi. Ainda queda un pouquinho. Igualmente, tocallo. Explícame, quen sodes vos e que é o que estamos coitando? Nos, en realidad, somos unha comparsa, pero este ano, comenzamos o ano pasado xa. Este ano quixemos facerlle darlle un pouco de tradición á sardiña, porque, como dixen antes, o entierro faise en todas as vilas mariñeiras, pero o nacemento non. No. Claro. E nós pensamos que había que darlle tamén un reconocimiento e tamén bautizala. Sí, Juan, él non o quere dicir porque ele é así, pero esta canción que estamos quitando é esta, non? A da sardiña. Sí.
chámase... Como chama a canción? A Sardiña. E a compuxo el dedicada a Sardiña de Vilaxoán, non é? Sí. Compuxena, eu compuxen a letra, os arreglos da música son de meu sobrinho, que é o noso acordeonista, e... esperemos que sea unha canción do pobo, que sea... que quede, que va quedando. Sí, que dure, como... como pasan as cancións todas. Sí, señor Juan, deixo-te dirixir a orquestra que te estive. Moi ben. Que non dixo o nome, pero son... a ti, son os da Carallada, de Vilaxoán. A ver como cantan. Estamos ya serenata, mira que fresquiña, rica se... Que bonito, cortámese así toda a noite. Sí. Toda a noite, ata mañán, é o que faga falta, chico. Sí. Nos temos unha cantareira de Carallada. Mira, vou botar un baile con ela e seguimos falando. Esta canción é da terra, non? Por aquí, de Vilaxoán. Claro. Pero aquí tes o compositor... O compositor xa falamos con el. Pois ese foi o compositor. Como te chamas ti? E son Fita, pois amigos, Josefa. Fita, estades todos entre amigos, non? Todos entre amigos. Grazas por este baile, Fita. Vouche dar unha volta para que te vexan ben na casa, que este traxe é de Peixeira daqui, non? Peixeira, de Vilaxoán. Da Sardiña de Vilaxoán. Mira que guapa vai Fita, eh? Gracias, Fita. Outro baile. Que tal o pasades aquí? Contallo a Galicia, que tal muy o pasades bien, no Vilaxoán? Unha maravilla. Probaxe sardiñas? Nos comemos as sardiñas, pero tamén agora, en agosto outra vez, que veñen as revenides. Ah, en agosto xa é cando veñen as revenides? As revenides. Agora é San Juan, en agosto son as revenides. Cando hai que vir en agosto? Pois pues, ainda non puxeron a fecha. Ainda non se sabe? Ainda non se sabe fijo o día. Atento. En agosto estamos aquí outra vez, se Dios quere. Carai, como te chamas ti? Lola. Lola, aquí peto a calor, eh? Va a saltar a cacharela. Ai, ai, cando este máis baixinha, non? Cando este máis baixinha. Vai baixinha, va a ser o grelo. Nos está quentando aquí as orellas o lume, pero moitísimo, eh? Vamos seguir por aquí. Eu quero que veixades máis festa. Fixadevos, a xente... Vamos a chegarnos por aquí. Que tal está pasando a festa? Moi bien, moi bien. Non ten moito calor? Un pouquinho, pero estamos a cola para sardiñas. A mí está me chejando, eh? Moitas grazas. Compañeiros, isto, de momento... Vámonos a chegar aquí, esto de momento está moi alto, eh? Pero igual na seguinte me vedes saltando esto así como un saltador campeón. Non o creo, Ti es un fantasma, que vas a saltar aí, oh? Sales desde logo queimado, eh? Eso xa te digo, porque que ben fixeron aí esa fogueira xigante en Vilaxoán. Veremos como vai a noite, porque a festa... E con ese chisquiño máis ímonos a chegar de novo ata Vilaxoán de Arousa, ata Vila García de Arousa, onde está Juan Fuentes. Non sei se Juan xa pediría desexo ou directamente o que vai facer e gozar da festa, Juan. Hola, Lucía. Francamente, non sei que me dixestes porque non che escoito con todo este rock and roll detrás que teño. O grupo 770, Vila García, tocando rock and roll coa sardiña, coa protagonista diante de todo. Vou falar con esta xente. Veñas por aquí. Que tal o estás pasando? Bien, bien. Bien. Sí, es que non sei de aquí. Como? Que non somos de aquí. Non son, de onde sodes? De Pamplona. De Pamplona? E por que estás aquí? De vacaciones. Ai, de vacaciones. Que vos parece o San Xoán de Vilaxoán, o San Xoán galego? Que vos parece este San Xoán? Bien. Bueno, llevamos hoy solo. Pero bueno, está bien, está bien. Gracias. Xa vedes, compañeiros, xente de Pamplona. Oye, me vou a afastar de aquí porque non escoito nada con tanto rock and roll. Quero que vexades como a xente sigue comendo sardiñas. Non paran de comer sardiñas. Quero falar con esta xente. Hola, moi boa noite. Moi boa. Que tal estaban as sardiñas? Xa pregunto estaban porque aquí non quedan moitas. Pero non estamos esperando por elas, porque ainda non chegamos. Estamos á cola e estamos esperando. Non as probamos ainda. Pero seguro que están boas. Están dicindo que están moi ricas. Seguro. Nas probamos, é unha pena, pero están ali a cola. Estamos esperando para probarlas. Ois, aquí ni merengue, ni reggaetón, ni nada. Os de Vilaxoán queren rock and roll, eh? Rock and roll, como está mandado. De onde sodes vos? Somos aquí, de la García. Sí, señor. Mira, levas moito tempo agarrando polas sardiñas. Levo máis de media hora. Máis de media hora? Máis de media hora. Vamos a arreglar eso. Como te chamas ti? Rafael. Rafael, moitas grazas. Vou ir por ali a ver se fago que veñan as sardiñas por aquí. Moi ben. Moitísimas grazas. Vou a poñer isto outra vez. Fixademos como baila a xente en familia, eh? Mira. Está bailando a xente. Alex, vete por aquí.
Alex e o noso cámara, que ele está metido tamén na festa e quere bailar tamén. Rapaces, con esta festa, con rock and roll de Vila Xoán, ímonos despedir desta noite a máis curta do ano, pero para min a máis especial. Que ben, Juan Fuentes, moitas grazas e por suposto un parabéns gigante que non che queda nada, quedanche media orilla máis ou menos para estar aí de santo, así que disfruta moito. E por certo, Juan Fuentes, ti tens que estar listo sábado, porque o sábado vémonos aquí Galicia en Vila Nova de Cerveira, que imos para Portugal, así que non me cheques tarde, que a excusa dun hora menos non me vale. Aí nos vemos, compañero. Un vivo grande. Rapiñas a ti, nos vemos en Portugal. Eso mismo. Que ven como pasa, Juan Fuentes.